Voltamos a falar de saúde. Un día como hoxe, un xoves, temos que falar de saúde, pero con ciencia. Con Glenda Rodríguez, con Tino Pérez e con Martín Iglesias. Imos saber que pautas podemos ter en conta para sentirnos mellor de saúde, que hai que cuidala. Que tal? Moi bo día a todos. Bos días. Hola, bos días. Como estades? De que me falades hoxe? Pois hoxe imos falar de como a alimentación pode ser unha gran aliada durante a menopausia. Unha etapa natural na muller, pero tamén chea de cambios. Para falar da alimentación, nesta etapa temos a Susana Rodríguez, nutricionista, que seguro é coñecido por algúns dos nosos ouvintes. Bo día, Susana, que tal? Bos días, que tal? Primeiro, gracias por vir de colaboradora con nós. A vos, eu encantado. Antes de nada, permíteme presentarte para que non te coñezca. Susana Rodríguez é diplomada en Nutrición Humana e Dietética pola Universidade de Santiago de Compostela, máster en Nutrición e Patoloxía Digestiva, especializada en Saúde Hormonal Femenina, nutricionista en atención primaria aquí en Culleredo, por eso decía de que podría ser coñecida, e tamén conocida como Bocaditos de Salud en Instagram. Eso es. Bueno, para empezar a entrevista, desde o máis sinxelo, que cambios principais se producen no corpo da muller durante a menopausia? Normalmente o que máis cando veñen a consulta, no, vos saberedes mellor que a min isto, sempre veñen por tema de sofocos e demais, que a min isto colleme un pouco colateral, pero sobre todo por esa subida de peso, o cambio de disposición de grasa, no? Pois normalmente as mulleres temos máis grasa acumulada en zona de caderas e glúteo, que eu sempre lles explico como máis como se fóramos unha pera, e a medida que hai esta baixada de estróxenos e coa menopausia e demais, acumulamos máis como os homes, pois máis en zona central. E claro, eso, sin entrar máis en saúde, estéticamente non nos gusta, non? Entón, como que acuden como moi agobiadas, tamén por este cambio de disposición e porque hai un aumento de peso normalmente. O marxen do aspecto estético, esta distribución da grasa de outra forma vai acompañada dun aumento de risco ou... Sí, normalmente sí, o sea, eso, pasan a aumentar un montón o risco de eventos cardiovasculares, porque normalmente hai eso, máis predisposición a hipertensión, o tema da glucosa tamén empeza a alterarse bastante, no? Resistencia a insulina, diabetes e demais, e o colesterol tamén sube bastante aí, non? Entonces, bueno, así algúns consellos rápidos para afrontar este aumento de peso, por exemplo, 3 grupos de alimentos ou 3 cousas que deberíamos evitar. Eu sempre explico aí na consulta o básico, pero que realmente non sabemos moitas veces, no? Como temos que comer. Eu basome moito sempre no típico plato de Harvard, que sempre explico na consulta, porque moitas veces sí que comemos ben, é dicir, eu sempre lles digo en consulta, vale, cando lles pregunto a alimentación, no? Vale, si a tua alimentación está ben, non comes pizza e hamburguesa todos os días, hai uns que tamén que sí, pero bueno, está ben, ou desayunas máis ou menos ben, pero sí que é verdad que a estrutura está moi mal, no? Pois abusamos moito de hidrato de carbono, metemos moi pouca proteína, e despois as mulleres en general, isto que vexo en consulta, que nos pasamos moito de voltas, no? De decir, vale, quero cuidar a alimentación, póñome a dieta, que a min horrorizame un pouco esa palabra, no? Entonces é como de repente elimino todo, e que como? Ensalada, e solo como verdura. Entonces comer verdura é importante, eso, pues, falando deste plato, máis ou menos representaría a mitad do plato, pero non podemos deixar que isto sea o único da nosa alimentación, porque se eliminamos proteína estamos tendo un problema. Que podemos falar máis adiante deso, no? Pero que tamén é moi importante. Entón, eu sempre insisto na parte de verdura e proteína, sobre todo eso, menopausia, porque ao final, hai esa pérdida de masa muscular tamén, entón, para que non vaya acompañado. E despois tamén, claro, cando facemos o que decía de dieta, restringimos moito hidrato de carbono. Axustar sí, pero restringir non. No? Entón, eu sempre digo que ao final se restringimos, eu lle digo a miña cabeza, non podes comer pataca, o que quero é comer pataca. Entonces é importante saber a cantidad de pataca que podo tomar, pero non eliminala por completo. Isto eu creo que que nos costa, ¿no? Que de repente é como as mulleres que de repente levan como, non sei, 2 meses, 3 meses sin tomar nada de hidrato, e como, pero podo tomar pan, pero é como un choque aí, ¿no? Que a cultura dieta que se chama. Para a xente que nos está a escoitar, teñen que imaginar un plato, non? Entendo, a mitade debería ser verdura, un cuarto hidrato de carbono,
non sei se podemos poñer algún exemplo para que, pois, igual pataca, arroz, pasta, pasta, pan, integral, mellor sempre. E outro cuarto debería ser proteína. E aquí o mismo, a proteína cando metemos, temos un problema en general en Galicia que metemos moita proteína de origen animal, sobre todo carne roja. Entón, o ideal sería ir alternando, ¿no? Pois carne, pescado, ovos, lácteos ou proteína vegetal, pois legumbre, frutos secos. Sobre todo o tema da legumbre, que sí que eu creo que igual sí que falamos máis adiante, ¿no? O tema da soja, ademais, é moi interesante en algún, o sea, en general na menopausia, pero non para todas as mulleres, habería que especificar, ¿no? Pero bueno, que tamén é importante incluir esa proteína vegetal que nos olvidamos moitas veces, e reducir a carne roja que comemos moita. Entón estamos falando de ese mito da dieta pesco-mediterránea. Como mito. Quero decir, un mito non, quero decir, perdón, chamas así unha dieta, o que estás falando parece que é unha dieta pesco-mediterránea, non? Que moito verde. Sí. E despois a proteína principalmente se pode ser peixe branco mellor, sí, mellor claro, que azul. Aí, ¿no? bueno, a teoría, pero que hai como varias correntes, sería como unha dieta atlántica, que realmente a dieta atlántica é como a mediterránea, pero incluindo máis peixe porque é o que incluímos máis aquí. Pero bueno, sí sería o ideal. En principio, entendo que a nosa dieta cubre as necesidades proteicas, ¿no? Tanto nesta etapa como... No, de primeiras, quero decir, non entra a posibilidade de suplementar, ¿no? Que ahora está moi de moda todo este tipo de suplementos con diferentes cosas. Unha persoa sana que se alimente como estamos falando agora, normalmente a dieta debería cubrir debería de cubrir, tamén depende de actividade que teña, bueno, pues algunha patología en concreto demais, pero debería de cubrir. Eu sempre tamén digo aquí nesta etapa como a importancia de se desayunamos, que normalmente sí, culturalmente aquí o facemos, sí que a importancia de meter proteína aí tamén, ¿no? Porque tamén para o tema de saciedade e demais é moi interesante, tema de grasa de boa calidade e proteína, entón así tamén, bueno, pues como que añadimos un pouquiño máis na dieta. Podería ser, pues non fai falta que sean ovos, que ás veces a xente como que non quere eso, ¿no? Pero pues tomar tamén pues un yogur con frutos secos, ou un pouco de queixo, un pouco de pavo, se queredes, eu que sei, pues algo de salmón, por exemplo, tamén estaría ben. Despois unha curiosidade, porque me pasa xa non só cas mulleres, no tema da hidratación, que parece que sempre falamos do método do plato, pero non se ten a hidratación, siguen sendo as mesmas necesidades durante esta etapa. O sea, realmente aumentarían un pouco porque hai unha pérdida, o sea, hai un problema co tema do colágeno e demais, no, que tamén afecta a nivel muscular, non solamente o que podemos pensar de ai Dios, máis arrugas porque hai unha deshidratación, que isto tamén é o que máis lle preocupa a moitas mulleres, bueno, mulleres e homes, en general. Pero sí, pero aí tamén temos que ter en conta como estamos comendo, no? Porque ao final isto de 2 litros de auga ao día paréceme como un pouco, bueno, relativo, digamos, porque vai depender de realmente estou comendo fruta, estou comendo verdura, porque eso tamén ten auga, ¿no? Ou aquí, por exemplo, ahora no inverno, que metemos moito caldo, bueno, sí, potaje e demais, que ao final tamén estamos metendo moito líquido aí. Pero sí, habería que ter presente a parte do líquido, que tamén é un problema porque vamos perdendo a necesidade de beber coa idade, ¿no? Entonces é un problema. Que trucos podemos incorporar no día a día para ir bebendo ao longo da xornada? Eu aí sempre digo, se traballa, botella ao lado, porque ao final eso fai, o sea, eu inclúyome, fai que este bebendo moito máis. É o que fago, Claro, é que se non olvidaste, entras aí tal e olvidaste. Despois, se non traballas, pois moitas veces incluso eso, pois, ou ter un vaso así como sempre en algún sitio que pases, ou incluso alarmas no móvil, que hai aplicacións, eu nunca as usei, pero sí que sei que existen, que podes ir como poñendo tantos vasos de agua que vou bebendo tal. E hai xente eso, pois que unha alarma no móvil, no reloj, sí que lles axuda a decir, vale, pois ok, teño que beber porque non estou bebendo nada. Porque sí que é importante, ¿no? E despois tamén eu sempre digo moito, cando nos costa beber, ás veces saborizar a auga, decir, non solamente infusión, senón, pois eu que sei, nunha botella de auga meto unha fresa, non sei, un pouco de herbaboa, se me gusta, o que sea, ¿no? E eso, como vai estar máis rica, vai nos apetecer moito máis beber. Entonces pode ser un truco que sí que lle funciona a moita xente. O anotamos. A min costame moito. Sí. Pois botella, sí. mañán botella. Mañá botella. Me vas ver, mañá levo.
Bueno, hemos tocado o aumento de peso, deixamos para o final os sofocos, casi nos escoitan todo o programa, que o que máis preguntan. Eu creo que a terceira cousa igual máis coñecida, o que a xente lle preocupa máis é a osteoporosis, esa perda de componente óseo, ¿no? de masa ósea, que trae consigo pois tamén o aumento do risco de fracturas. Que podemos hacer aquí desde a alimentación? Bueno, comer ben, o que estábamos falando antes, ¿no? Porque non solamente aquí inicialmente sempre pensamos no calcio, que pensamos que o calcio é o único causante de todo isto, e realmente hai moitos outros minerales que tamén son importantes. Eso, por suposto, sí que asegurar unha ingesta óptima de calcio, que non solamente se obtén co leite, ¿no? Porque moitas veces pensamos que no, se non tomo leite xa vou ter problemas co calcio, no. Os frutos secos, por exemplo, teñen moito calcio, sobre todo almendras, e os pistachos tamén teñen bastante, aunque tamén teñen algo de ferro, entonces poden interferir aí. Despois as follas, o sea, a verdura de folla verde tamén ten bastante, e o tofu que decía antes, cando é feito, o sea, como con sales de calcio, que tamén o que solemos consumir aquí, o que é o tofu firme, tamén ten bastante. Entonces é como asegurar un aporte de calcio adecuado, pois ou tomar lácteos ou procurar tomar algún destes alimentos de forma diaria, e senón sí que habería que baraxar a posibilidade de suplementación. Vale. Que pasa? Suplementación sempre, o sea, no de vou á arboristería ou á farmacia e compro calcio, porque é un peligro para moitos pacientes. Sempre con un consello claro, previo sanitario. Sí. E despois tamén aquí estaría, non, no tema da osteoporosis entraría a vitamina D e o magnesio. A vitamina D, bueno, pues eu creo que xa todos sabemos, porque os pacientes xa veñen sabendo que é un problemón aquí en Galicia, ¿no? Entonces, en general, eu creo que en sanidade estáse mirando de forma general, ¿no? Que nas analíticas se pide a vitamina D e xa se suplementa cando temos déficit, que é sempre, basicamente. A verdade é que sí, ainda falábamos outro día, Entonces, bueno, pues eso, suplementas, entonces non habería ningún problema, porque sí que é verdad que cos alimentos, bueno, hai alimentos que se consideran ricos en vitamina D, pero que é unha pobreza, ¿no? Que se suele decir. Entonces, eso, os lácteos, por exemplo, que decía antes do calcio, tamén teñen moita vitamina D. Cal é o problema? Que moitas veces, sobre todo as mulleres en edade de menopausia, empezan a consumir lácteos desnatados. E aí está o problema, vale? É dicir, o desnatado, ao eliminar a grasa, elimina a vitamina D, porque é unha vitamina que está como unida a grasa, digamos, no liposoluble. Entón, eu por eso sempre digo, no, lácteos mellor, pois igual, pois, como asustar un pouco máis a ración, pero mellor sempre enteiros, porque ademais tamén teñen unha grasa que sacia máis e demais. Sempre que non haya, o sea, pode haber unha indicación de non, de que sean desnatados, pero de forma general. E despois tamén teñen vitamina D, que tamén teñen calcio, ao pescado pequeno que comemos a espiña, por exemplo, a sardiña de lata. Entonces, se estás en edad de menopausia, unha vez a semana por lo menos, sardiña de lata para cenar, porque ten moito calcio. E despois os champiñóns tamén teñen algo, pero bueno, aí xa é como máis insignificante. E despois que me quedaría o magnesio, que tamén é moi importante. Eu creo que si aquí polo menos hai matronas que están como metendo moita caña nesta parte, que si se suplementa bastante, porque sí que bueno, isto xa experiencia clínica total, ¿no? Pero sí que vexo que mulleres que están suplementadas normalmente eso pola súa matrona con magnesio, como que disminúe un pouco o insomnio, que é un problema tamén na menopausia. Entonces, bueno, porque como que, bueno, relaxa un pouco o sistema nervioso e demais, e como que axuda a conciliar, pero bueno, que tamén sería importante para o tema da osteoporosis, porque non solamente influye o calcio e a vitamina D. Pois moi ben, anotado tamén. Falábamos antes dos sofocos, que alimentos ou que podemos facer dende a alimentación. Se fala moito dos fitoestróxenos, como a soja, non sei que nos podes dicir. Aí a realidade é que hai como moita controversia, ¿no? Porque sí que é verdade eso, que son fitoestróxenos, que quere decir que son moléculas como moi parecidas aos estróxenos, que a menopausia caracterízase por esa baixada de estróxenos, entonces como que, bueno, van a simular que temos os estróxenos un pouco máis altos ao consumilo e non vamos a notar tanto estas, bueno, pues estos síntomas, ¿no? de menopausia. Pero é verdade que eso, que hai moita controversia, hai moitos estudios tamén que di que non, que a molécula é parecida, pero que non fai tanto. Pero bueno, eu creo que se non hai ninguna contraindicación podense consumir.
E contraindicación normalmente, por exemplo, pues poden ser en cáncer de mama hormonodependiente, sí que suele haber aí como moita máis controversia. Digamos que sí que hai estudios que din que sí que se pode consumir, pero como, bueno, como precaución, e como non é nada claro, pois mellor non facelo. Pero eso que sí que se poden incluir pois alimentos ricos en soja, porque é o alimento que máis fitoestróxenos ten. A parte interesante porque tamén estamos aí o que falábamos antes, unindo un pouco, no? Reducindo a cantidade de proteína animal, porque ao final estamos metendo máis proteína vegetal na dieta. Claro. Pero eso que decía, hai como moita controversia. E normalmente a legumbre en general ten bastante fitoestróxeno, pero sobre todo a soja é o que máis ten. Bueno, soja ou derivados da soja. E hai un alimento a evitar que poida empeorar estes síntomas? Tamén, o supoño que o tabaco, o alcohol... Claro, todo o que iba a decir, o sea, todo o tema que sea tóxico, que aquí, bueno, o tabaco creo que estamos un pouco máis concienciados, pero co alcohol no, é un problemón. Ademais, por exemplo, falando tamén de osteoporosis, o alcohol tamén é un problema con todo isto, no? E despois, eso, o sea, alimentos que non nos aporten nada a nivel nutricional, no? Normalmente, por exemplo, os ultraprocesados e demais tamén poden ter como o papel contrario en todo isto. Ao final aumentan a inflamación e demais, ademais de que, bueno, son alimentos que aportan moitas calorías e que o que buscamos é... Calorías vacías. Calorías vacías. Porque a nivel nutricional non teñen nada, pero, sin embargo, claro, sumamos calorías. Aí está, os ultraprocesados eu refírome sempre, bueno, o que se define, o sea, defínese como procesado do procesado, ¿no? De decir, pues, eu sempre digo que o alimento real é o tomate, o alimento procesado é un tomate triturado que compramos con sal e un conservante, e o ultraprocesado sería o ketchup, por exemplo. ¿No? Entonces, como para entendernos. E, bueno, todo o que sea eso, pues tamén tema de bollería, demais, que teñen moitas grasas de mala calidad, tamén entraría todo aquí. E as galletas son bollería tamén para... Este é un problema de todos, claro. Todos os días, así aforro igual algo de traballo na consulta. Pero son solo 4, sí. Que non sei se podemos dicir marca, pero... Xa, pero son tamén, non? Sí, tamén son. Sí. Son, As que son de toda a vida tamén... De toda a vida, vale. Sí. Tamén poderíamos incluir aquí o tema falando dos lácteos, os bueno, postres lácteos, non? Os yogures de sabores. Yogur de fresa. Bueno, a ver, de fresa ten o nombre, non? E o dibujo por fora. Sabor a fresa. Claro. Pero non ten nada. Se ten que poñer sabor a fresa. Sí, mellor un yogur ao que nos añadimos fruta, non? Nestos casos. E que neses casos teñen como 15 gramos bueno, como non, teñen 15 gramos de azúcar por 100. O sea, que é unha barbaridade. E o mel? O mel, bueno, aquí a teoría é que depende, bueno, a teoría, a verdade, é que depende do tipo de mel. É dicir, vale, a ese considerase que é mellor que o, pues non sei, eso, pues a marca que podemos conocer todos do supermercado, pero o mel é azúcar. É dicir, pode variar entre pues, un 80 e pico por cento e un 90 e pico por cento. Pero bueno, é azúcar. Entonces, bueno, a mí en general, ¿no? Que estábamos falando antes, non me gusta nada do tema de prohibir, gústame ser moi flexible cos pacientes e demais, ainda que ás veces se complique todo moito máis. Entonces eu digo, pois ao final estás deixando de botarlle, eu que sei, 3 cucharadas de azúcar ao café e poslle pois unha pizca de mel, pois vale, ok, váleme ese cambio. No, entonces, pero non porque pensemos que é máis máis natural, ¿no? Pero que pensemos que está ben por ser máis natural, ¿no? Vale. Bueno, eu, ademais desto que estamos falando de alimentación e de dietas e tal, que outros hábitos consideras ti saudables que, por exemplo, se falamos do exercicio de forza ou aeróbico, para que poden axudar na etapa da menopausia que estamos a falar? Claro, o sea, sin duda o exercicio é super importante. Eu aquí, o sea, que non é o meu terreno, pero son moi pesada cas pacientes sempre. Estou como sempre pregunto por ejercicio. Nos tamén. Pero ainda así non sei que vamos a ter que facer. Eu sempre digo, pilates debería de haber no centro de salud, porque é como moi, o sea, algo como moi básico, porque ao final pensamos que ejercicio de forza é ir ao gimnasio, levantar 300 kilos, que se o faz genial, ¿no? Pero se non, pois tamén. Entonces, eu aí sí que son pesada, así que eu creo que o tema do cardio sí que temos as mulleres sobre todo como moi interiorizado de que é importante para baixar grasa, para non sei que, pero da forza seguimos sendo como moi sexistas en eso, pensando que é máis para homes, e realmente
é super importante para manter unha masa ósea saludable. Se non temos músculos non vamos a ter un bo oso. Entón, eu sempre explico eso moito, pero bueno, que costa que fagan moito ejercicio. Sí, non? Eu creo que en xeral, creo que a sociedade cada vez máis, pero non é consciente da importancia que ten o exercicio na vida. Sí, totalmente. Porque de feito nos fixemos un programa por ese motivo, verdad? Con Felipe Isidro. E mira, que consello darías a alguén ou unha muller que acaba de entrar na perimenopausia, que está a punto de entrarse un solo, non sei. Os que queiras, vamos. Claro, o sea, eu creo que aquí... Claro, vale. O sea, creo que aquí é importante como tranquilidade, ¿no? Porque ao final eu creo que temos como moito estigma sobre a menopausia malo, ¿no? De decir, menopausia xa como acabase a vida. Jova, no, é que tal cual, porque parece que como que non vales xa automáticamente, ¿no? Bueno, o sea, vales para moitísimas cousas. E tamén, bueno, polo que vexo, ¿no? É como unha etapa tamén moi boa para outra, pues para centrarte máis en ti, porque é un momento no que tamén normalmente, pois eu que sei, se tes fillos, pois xa non están na casa ou sí, pero xa de outra forma, igual xa traballas menos, é como, bueno, que estás aí un pouco máis centrada. Entón, como aproveitar eso me parece moi importante, e falar moito desto, porque o problema está en que non se fala. Eu sí que, bueno, nun centro de saúde no que estuve traballando antes, sí que fixemos como un programa de menopausia. Bueno, eu formei parte del, non o fixen, que foi unha compañeira enfermeira, Yoli, ela, eso, como que organizou aí todo o tema de menopausia e demais. Eu alucinaba, porque sí que intentaba ir como todas as partes, no? Que daba a matrona, a enfermeira e tal, eu dicía, jova, o que necesitan é isto, no? É dicir, alguén que sí que lles explique como teñen que comer, porque teñen que tomar máis calcio, porque teñen que tomar máis o que sea, que é importante, pero necesitan pois o grupo de decir, vale, pois ok, pois sí, non dormir é terrible. Entonces, como que falen entre elas, non? Porque ao final ese é o problema, de que como non se fala, como en outras cousas, pois a min que me colle de cheo ahora o tema da maternidade, pois tamén eso, todo é maravilloso hasta que chegas a ela e de repente ves o tema das sombras que hai, que é maravilloso, sí, pero que ten moitas sombras, pois tamén, pois eso tamén é unha parte máis, e ao final é como moitísimo tempo na vida das mulleres realmente por esperanza de vida. Entonces eu creo que hai que aproveitar a eso, comer ben, facer exercicio e falar máis en general de todo isto. Sí, non estigmatizar o tema. E nós tampouco os sanitarios, Sí, totalmente de acordo. Temos moitos problemas, porque eu sí que vexo que como, es la menopausia. Bueno, a ver, sí, pero tampouco, sí. Non é unha enfermidade, que é unha etapa da vida, claro, pero que si repercute sobre factores que si poden facer que se convertan en enfermidades. Sí, totalmente. Bueno, para acabar, sempre facemos unha pregunta máis persoal a cada invitado, así que agora tocouche a ti. Vale. Que momento para ti é saúde? Un momento da vida diaria? Por exemplo, pois dormir unha siesta como lle pasa a Glenda ou... Buf, eu ahora mismo. Ainda non dixen o meu. Pero spoiler. Pero vai por aí. Pois eu que decía que estaba inmersa aí no mundo da maternidade, ahora poder meterme na cama pronto e dormir unha noite inteira, que eso facía moito tempo que non o facía. Entón, para min eso é un momento de saúde, empezar a disminuir os olleiras. Pois eu estou totalmente de acordo contigo. Sí, porque tamén tenho unha filla pequena, sí, 100%, Enténdesme. Sí, Martín, entendes perfectamente. Bueno, pues creo que falamos dun tema que, como sempre, é da actualidade. Hoxe, pois, con a nosa compañera moi experta en isto da radio, que sabemos que non te puxeron nervioso estos locutores, non? Non. Ten máis tablas que nos. Son boa xente. Pois a Susana, a Tino, a Martín, a Glenda, moitísimas grazas, como sempre. Saúde, conciencia, en Radio Culleredo. Ata semana que ven. Gracias a todos. Chao.